Vale, moi bo día a todos e todas. Esta rolda de prensa organizada polo Grupo de Compostela Aberta, pois ten como objetivo hoxe comunicar que o noso Grupo Municipal, Compostela Aberta, viabilizará a aprobación dos orzamentos municipais do ano 2022. Fará isto despois de que a Concelleira de Facenda confirmara estes días a inclusión no documento de boa parte das propostas que o noso grupo municipal lles achegou. En primeiro lugar, quixera agradecer o talante demostrado pola concelleira Marta Abal, que demostrou realmente ter vontade de acordo, unha vontade que faltou claramente no proceso de aprobación das contas do ano 2021. Nas últimas semanas queremos recoñecer que a concelleira Abal fixo un notable esforzo para incorporar as nosas achegas. Moitas achegas, prácticamente todas, son as mesmas achegas que foran rexeitadas o ano pasado. Creemos que facendo esforzos, Compostela Aberta tamén fixo un importante esforzo, un esforzo de entendemento e de diálogo para chegar a este punto. Queremos, en primeiro lugar, e isto vaya por diante, que non se demore a aprobación dos orzamentos do ano 2022 e que non haxa excusas, porque o Grupo de Compostela Aberta sae hoxe en rolda de prensa precisamente para eso, para confirmar que imos a viabilizar estes orzamentos na medida en que se formalice e se confirme, por suposto, todas as achegas e propostas do noso grupo. Gustaríanos decir que nas conversas das últimas semanas o noso grupo municipal, o voceiro do grupo do Partido Socialista, Sindo Guinarte, e mesmo a concelleira de Facenda, foron avanzando de maneira satisfactoria, pois, como decía antes, grazas tamén a esa boa disposición polas dúas partes, a boa disposición tamén de Compostela Aberta. Nos afrontamos este proceso, insistimos, coa mesma vontade que tiñamos no ano anterior e, de feito, as propostas, como decía, que achegamos na primeira reunión, que foi a mediados de novembro, foron as mesmas que quixemos incorporar no ano 2021. E daquela, no ano 2021, cando se fixeran os primeiros encontros, houbera unha receptividade nula ante estas propostas. Os orzamentos queremos que sexan levados canto antes ao pleno e que cumplan a data do 15 de xaneiro para leválos ao pleno tal como se indicou. En ese sentido, pedimoslle ao alcalde Bugallo que non incumpra dúas veces a súa palabra. Parece que xa vai incumprir polas declaracións últimas da concelleira a súa primeira data do 15 de xaneiro. Por favor, que non incumpra tamén coa data do 31 de xaneiro como a data límite, porque non tería excusas. Ben, gustaríame destacar algunhas das propostas que van neste acordo, neste traballo de posta en común das achegas de Compostela Aberta. Dentro das medidas que van a ir en este orzamento do ano 2022 a iniciativa de Compostela Aberta, unha moi importante para nós, porque está vinculado tamén á nosa liña política estratégica, ao noso ADN, é precisamente a recuperación dos orzamentos participativos, por unha parte, e por outra, en este caso, falaremos dos bonos Corazón de San Pedro e falaremos de algúns investimentos en materia social. Comenzo por os orzamentos participativos. Como sabedes, no mandato anterior, Compostela Aberta iniciou un proceso de incorporación dos orzamentos participativos como unha medida innovadora e transversal ao conxunto dos orzamentos. Con este goberno, nun inicio, non viron con bons ollos as iniciativas dos orzamentos participativos e nestes momentos, parece que hai vontade, alo menos, de iniciar a recuperación dos orzamentos participativos. Hai vontade por parte de Marta Abal, que se comprometeu a incorporar nas contas deste ano unha partida aínda pendente de concretar para que o Goberno
repito, retome a iniciativa dos orzamentos participativos. Falamos dunha iniciativa, por outra banda, que tamén están en outros concellos de signo socialista, como pode ser o Concello da Coruña, que no seu momento deronlle continuidade, e en cambio aquí, o alcalde Bugallo amosou dende o primeiro momento unha falta de interés. Pois ben, nos acollemos con satisfacción que se rectifique e que haxa vontade, como decía, de recuperar esta proposta que é unha das propostas con maior contido político e ADN político de Compostela Aberta. Tamén estamos satisfeitos de que se escoitase e que se incorporase outra das demandas importantes. Neste caso ten que ver con unha política que permita compensar de xeito rápido e áxil ao tecido comercial do barrio de San Pedro. Referímonos ao programa que tamén se acordou de Bonos Corazón Barrio de San Pedro. Esta foi unha demanda que Compostela Aberta xa levou ao pleno e agora vai a poder sair adiante e que, como decía, despois de tantos meses, despois de tantos desleixos, despois de tantos retrasos nas obras e tantas lesións económicas para o barrio, que haxa un instrumento, unha ferramenta que se amosou, é unha ferramenta que funcionou no conxunto da cidade durante este ano, que haxa unhos bonos, corazón, barrio de San Pedro específicos para este barrio. En materia social, tamén vanse incluir nos orzamentos do ano 2022 unha partida para poñer en marcha un programa piloto para desenvolver un plan municipal de canguraxe, que facilite a conciliación, que facilite aos coidados, que vaya destinada ás persoas, ás familias e ás mulleres que máis o necesiten. Quero lembrar aquí que esta iniciativa xa estaba incluída tamén no documento de 2021 e no seu momento fora descartada. O ano pasado o Plan Municipal de Canguraxe non houbo vontade de incorporar o orzamento. E tamén esta medida, esta iniciativa, tamén fora defendida por Compostela Aberta no pleno da corporación. En canto a outras propostas interesantes que se acordaron a incluir e que tamén estaban nese documento das negociacións fallidas do ano 2021 é o Plan de Xuventude. Acordouse incorporar en este caso tamén a redacción dun plan de xuventude, porque, como sabemos, os mozos e mozas de Compostela tamén son un dos grupos sociais máis afectados pola pandemia e é preciso comprometerse nos vindeiros anos con actuacións para as mocidades en diferentes ámbitos e departamentos municipais. En canto a investimentos, a concelleira de Facenda, Marta Abal, comprometeuse á inclusión do plan de obras en centros escolares de infantil e primaria que Compostela Aberta xa demandou no pleno da corporación. Comprometeuse, por tanto, coa lista de propostas para as contas do ano 2021 e que inclúe actuacións en numerosos colexios. Polo tanto, as actuacións en materia de investimentos e de obras, como sempre decimos dende Compostela Aberta, deben ser obras que necesiten os barrios, obras que necesiten as persoas e as familias, non obras para os turistas. Ademais, Marta Abal asumiu a incorporación dunha partida probablemente vinculada a remanentes, pero unha partida importante e tamén, dende o punto de vista político para Compostela Aberta, un logro importante, un compromiso acadado importante, que é a Vía Verde, poder executar parte da Vía Verde que discorre polo termo municipal de Santiago, e ese compromiso está asociado, en este caso, a remanentes. Polo tanto, estas serían, digamos, as liñas centrais deste acordo que permitirá a Compostela Aberta previa formalización dese compromiso e dese asinar un documento que en breve enviaremos ao Goberno, se asina ese documento con estes compromisos e con un número importante de actuacións e investimentos que, como decía, xa estaban reflectidos no documento 2021, viabilizaremos o orzamento do ano 2022. E nada máis, se hai algunha pregunta.
Se chega un acordo, en que cedeu Compostela Aberta, que eran despois destes presupostos cuestións pendientes? Ben, hai máis. Ao comezo da negociación de diferentes posturas, Podes volver a repetir, Inés, que non te entendí ben. En que cedeu CEA para chegar a un acordo e que cuestións que eran pendentes nos orzamentos? E falaba ao comezo da negociación de diferentes posturas desde o goberno local en canto a predisposición para chegar a pactos. Dicía que Bugallo estaba menos predisposto a pactar que Marta Val. Mantén esta afirmación? Bueno, claramente vou empezar por esta última cuestión. Creo que o inicio da miña rolda de prensa puxen o foco claramente nun cambio de actitude, nunha forma, digamos, de achegarse ás demandas de Compostela Aberta por parte da concelleira Marta Val, que nada se parecen ao que aconteceu o ano pasado. Por lo tanto, nós entendemos que sí, que efectivamente hai, alo menos, dúas sensibilidades, dúas formas de entender que para poder chegar a acordos hai que querer chegar a acordos, hai que querer incluir, en este caso, pois, as propostas. Temos que lembrar que Compostela Aberta e o Grupo Municipal goberna en minoría e Compostela Aberta é chave para poder aprobar estes orzamentos. Por lo tanto, sumamos. E para entender eso hai que ter un talante, unha vontade de esforzo que claramente o ano pasado, en moitas declaracións de Bugallo, pois, non as vimos nunca, máis ben vimos todo o contrario, vimos esa sensación de querer ir xa a unha cuestión de confianza. Inicialmente parecía que ese era máis o talante. En conversas e en traballos regulares e discretos con Sindo Guinarte e con Marta Val, pois vimos cuestións concretas que se iban progresivamente incorporando. En ese sentido, falamos de viabilizar e hoxe aquí subrayamos algunhas das iniciativas interesantes. En calquera caso, hai outras moitas proxectos de Compostela Aberta que apostan claramente por políticas innovadoras no social, políticas transformadoras no social, que lamentablemente pois non están incluídas no orzamento do ano 2022 e por eso tamén entende Compostela Aberta que este non é o orzamento que faría Compostela Aberta. No eido social nos levamos moito tempo facendo fincapé en ferramentas importantes como a renda infantil, facendo fincapé na recuperación, xa que non vimos ningún tipo de iniciativa respecto a ese denominado centro de inclusión, a recuperación do centro integral de atención ás persoas sen fogar. En calquera caso, eu creo que é momento de poñer o foco nos acordos, é momento de poñer o foco no positivo e, como dicía antes, hai un número moi importante de achegas que foran trasladadas o ano pasado con receptividade nula, que este ano están sendo incluídas e están sendo incluídos os orzamentos participativos, a recuperación deste proceso, están sendo incluídos os bonos Corazón Barrio de San Pedro, a iniciativa de Compostela Aberta, un plan municipal de Cangurase, un plan municipal de xuventude e un número moi importante de investimentos sociais nas obras e nas actuacións que os barrios e as persoas máis necesitan. E, polo tanto, ese cambio de Compostela Aberta sempre dixemos que nós seríamos coherentes coa resposta e coa receptividade que tivéramos por parte do goberno. E, polo tanto, en este caso, poñemos aí o noso recoñecemento na vontade que houbo por parte da Concelleira de Facenda en facer este esforzo. Outra pregunta que non é de tema orzamento, tamén da SER. Que lle responde aos veciños de Alfredo Brañas que piden a dimisión de todos os concelleiros de Compostela Aberta despois da sentencia pola que se reduciu o aforo da discoteca Facultad que ampliara CEA durante o seu mandato? Bueno, creo que esa non é unha pregunta, non? Parece que se traslada un malestar dunha parte da ciudadanía. Nos podemos entender que o ruído, non? Que moitas veces se deriva do ocio nocturno ou do manterse un número moi elevado de persoas mozas na rúa ocasiona un malestar e, en ese sentido, nos, como Compostela Aberta, sempre vamos a estar tamén defendendo o benestar dos veciños e veciñas. Dito isto, eu creo que non concordamos nin nos parece
de recibo que se responsabilice a Compostela Aberta, aos concelleiros e concelleiras de Compostela Aberta desto, non? Sí, xa está. Vale.